Amelia Earhart. Nací en 1898 en Hudson. Cursei estudos superiores na Universidade de Columbia, completando miña formación na Universidade de Harvard. Na Primeira Guerra Mundial, exercí de enfermeira nun hospital de campaña canadense. Tamén traballei de sistema social en Boston. En 1928, saltei a fama por converterme na primeira muller que, como pasaxeira, realizou a travesía do Atlántico entre Terranova e Gales. Tamén, neste ano, realicei varios voos en solitario a través de Estados Unidos. Pero foi en 1972 cando realicei en solitario a travesía a través do Atlántico. Fui a primeira muller en realizar sen acompañantes esta perigosa viaxe, estableciendo ademais unha nova marca de velocidade. Fui galardonada polo Congreso de Estados Unidos na Cruz Distinguida de Boston, a primeira otorgada a unha muller. Crucei tamén o Pacífico e fixen varias travesías. En 1967 anuncié que tentaría dar a volta ao mundo, utilizando unha ruta distinta á habitual. Despois de levar uns 33.000 km percorridos en 30 días, comuniquei estar a quedar sen combustible e non distingaba ninguna illa. Amelia, muller que estou a representar, nestes momentos perdose no Pacífico. Buscáronse os restos, pero nada apareceu, polo que as versións sobre o accidente son varias e con diversos finais. Amelia Earhart foi unha pioneira e abreu o camiño a outras mulleres.